Hola, moi boas. Grazas a todos por asistir. Grazas aos compañeros de Matadoiro TV que van a gravar a mesa redonda para a súa canle. Esta primeira actividade que se fai dende o grupo de autoxestión do Matadoiro, que está empezando ahora a funcionar, intentando facer da casa un espacio vivo. Dende o grupo de autoxestión do Matadoiro invitamos a todos a participar connosco. Ben, a mesa redonda serán 55 minutos de conversa entre os tres ou catro, contándome a min, e despois abrirase a todo o mundo uns 25 minutos máis. Sobre as 9 intentaremos rematar, como se acordou ca xente da casa. Ben, paso a presentar os participantes. Aquí a miña beira, Marcos Lorenzo, investigador independente. Moitas grazas e benvido. A vos. Un pouco máis lonxe, Olaya Rodil, deputada do BNG e portavoz en materia cultural no Parlamento de Galiza. Benvida. Gracias. Máis lonxe, Xavier Ron, membro de Esquerda Unida, portavoz de AGE no Parlamento de Galicia na anterior legislatura. Boa noite. Ben, estaba anunciado que viñera alguén do Partido Popular, falamos con eles por teléfono, mandamos de correos, finalmente non enviaron a nadie. Pensamos en ensaiar unha cadeira vacía, como no debate do país cando o amigo Mariano non foi, pero bueno, por non parecernos a prisa, decidimos só ocupar todas. E imos comenzar xa. Unha das moitas definicións que existen sobre políticas culturais mostranos a mesma como conxunto estruturado de accións e prácticas sociais dos organismos públicos e doutros asentes sociais e culturais. Atendendo a esta definición, aunque moitas veces pensase que as políticas culturais tamén é o que non se fai, pero ceñíndonos a esta definición, credes que ha existido durante estes 35 anos en Galiza algo que poda recibir tal nome, o nome de políticas culturais atendendo a esta definición? Comezamos a contigo, Marcos, se queres. Vale, bueno, eu vou pedir disculpas aos compañeros e compañeiras do posgrado de Xestión Cultural da Universidade porque estarán fartos de escoitar sempre a mesma, máis ou menos o mesmo discurso, a mesma cantinela. Voume repetir, o sea, de cousas que veño dicindo noutros foros. Bueno, na primeira aula do curso falamos destas cousas. Eu teño aquí unha definición que é totalmente improvisada pola miña parte, e dicía que unha política cultural digna de tal nome é unha política que parta dun diagnóstico realista, con uns obxectivos explícitos e factibles, cunha dotación orzamentaria estable, con medidas ben articuladas e coherentes entre sí, con indicadores de avaliación claros e que en definitiva responda a un diseño racional e non a suma de ocurrencias ou intereses dos responsables de turno, sexan responsables técnicos ou políticos. Ben, a miña impresión é que nunca houbo isto, nunca houbo nada feito para Galicia, non? E eu vexo que hai algúns síntomas disto, non? O sea, por unha parte, hai unha peculiaridade, un feito diferencial na política cultural galega da Xunta de Galicia, pensando, polo menos, nas estadísticas dos últimos 15 anos, que é o predominio absoluto dos gastos de capital sobre os gastos correntes. É dicir, agora se veu disminuindo isto, pero ata fai nada viña sendo como un 70% de gastos de capital, é dicir, equipamentos, ladrillo, infraestructuras, frente a un 30% de gastos correntes, é dicir, en equipos de profesionais, de expertos, na organización de actividades, etc. Se facemos a comparativa con outras comunidades autónomas nese mesmo período, vemos que, por tomar exemplos que nos parecen interesantes, que nos parecen referencias, vemos como nas comunidades autónomas de Euskadi, de Cataluña e de Madrid, a porcentaxe de gastos de capital é do 16% e de gastos correntes do 84%. É dicir, a min eso o que me suxire é unha alarmante falta de ideas e ter concentrado, digamos, o gasto liquidado en cultura da Xunta en equipamentos máis que en equipos. Eso por unha parte. Por outra parte, até fai ben pouco, até hai un par de anos, non existía un programa de formación superior en xestión cultural en Galicia. Bueno, para min tamén isto é sintomático, quero dicir que non houvese unha ferramenta para a profesionalización das persoas que traballamos no sector, que nos tuvésemos que formar en Madrid, en Barcelona, facendo másters a distancia, era outro síntoma. Que nunca tiveramos implementado, realizado un plan estratégico de cultura en Galicia, para min é outro sinal
claro de que non temos analizado a fondo cales son as necesidades culturais do país e non temos definido, planificado un conxunto, como decía antes, coherente de medidas. Por outra parte, en cuarto lugar, falaría dos aproveitamentos dos fondos europeos para a cultura, desde as administracións públicas e desde as entidades privadas ou asociativas, desde as empresas que tamén se poden presentar. Ben, o país é unha das comunidades autónomas do Estado con menor, senón a que ten unha menor participación en fondos europeos no que se refire á cultura. E por último, para min moi significativo, é que non dispoñemos dunha estrategia cultural para o rural. Quero dicir, se en algún aspecto temos unha especificidade sociodemográfica respecto de outros territorios, ten que ver con poboación dispersa, con poboación envellecida. Ao meu ver, se tivésemos feito un traballo ben desenvolvido nesta área, nos debíamos ter xa unha metodoloxía, un corpus doctrinario de como traballar o perfil dos proxectos culturais neste tipo de contextos. E deberamos estar mesmo impartindo conferencias fora e explicando como se debe traballar este ámbito. Ben, non temos, por suposto, nada disto. Eu creo que houbo boas prácticas. Houve algunhas boas prácticas e me gustaría citar, en fin, se non me estendo excesivamente. Bueno, a idea tamén, se queréis, despois desta breve introducción de cada un, despois podemos ir, que teña dinamismo e mezclando as intervencións. Bueno, síguenos... Remata. A ver, eu identifiquei algunhas boas prácticas da autonomía, desde que temos autonomía, non? Citaba aquí a etapa de Luís Álvarez Pousa como director xeral de Cultura da Xunta do 83-85 con Portomeñe de conselleiro, non? Bueno, foi cando se inaugurou o Centro Dramático Galego, o Arquivo da Imaxe e outros organismos. O plan estratégico das artes escénicas, estando Xavier Campos como asesor da Consellería de Cultura e sendo Miguel Martín o director xerente da GADIC, no 2005-2009. Bueno, desafortunadamente non se chegou a implementar. Antes diso, o proxecto Interea de colaboración entre as universidades da Coruña e de Santiago coa Diputación da Coruña como espacio, digamos, de encontro dos técnicos de cultura, como espacio de formación, como foro de reflexión. Bueno, para mí foi unha das boas prácticas, digamos, das poucas cousas articuladas e ben pensadas que houve en Galicia durante 8 anos, de 2001 a 2009. Tamén a rede de bibliotecas públicas municipais da Coruña, que ten, desde logo, unhas cifras incomparables en canto a usuarios, préstamos, accesibilidade tecnolóxica, etc. No ámbito privado, podemos falar da Asociación Culturgal, de por fin, un espacio de vertebración das industrias culturais, digamos, entre aspas, industrias culturais galegas e da creación. E tamén, bueno, podemos mencionar, digamos, barrendo para a casa, a creación da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, tamén un espazo de encontro entre quen traballamos neste ámbito. Remato, digo que, así de todo isto foron iniciativas soltas, discontinuas, e foron fruto do voluntarismo e da visión de individuos, de pequenos equipos, e non chegaron, repito, a fraguar nunha especie de corpus de acción a escala autonómica para asentar unha política cultural pensada desde por e para Galicia. E, bueno, me estendí moi excesivamente, me parece. Hola, ya. Eu vou intentar tamén reducir un pouco as ideas que eu traía, non? A pregunta era moi interesante e a min o que me inspiraba de alguna maneira era facer unha pequena revisión histórica, non? Bueno, eu nací no ano 89, entón necesitaba retrotraerme un pouquiño máis alá da experiencia que puidera vivir eu a nivel máis persoal, non? Entón, diferenciei de alguna maneira 4 etapas, non? Hai unha figura que eu creo que debe centralas máis ou menos todas, que é Fraga. Entón vai haber unha etapa antes de Fraga, a época Fraga, e case despois abriríamos unha nova etapa pos-Fraga e agora coa chegada dos neoconservadores de Feijóo, vale? Para que nos situemos tamén todas as persoas que estamos aquí máis ou menos espazo e temporalmente. Antes de Fraga, que situaríamos históricamente no tardo franquismo, sobre todo, non? E coa chegada do Estatuto da Autonomía no ano 81, o que houve foi unha efervescencia, non sei se coincidiredes comigo, unha explosión brutal de todo
todo ese tecido cultural que estaba moi vinculado tamén ao movemento de reivindicación nacional, de defensa lingüística e de reivindicación da cultura de base, non? Pois coa aparición e o xurdimento, aquí que estamos en Compostela, de asociacións como Galo, por exemplo, e outras moitas que se espallaron polo país. Había, xa digo, un movemento moi popular de defensa de todos os trazos de identidade cultural e nacional galegas, coa chegada, de alguna maneira, da autonomía, non? Con ese proceso de transición cara á monarquía parlamentar e coa chegada, sobre todo, da aprobación do Estatuto de Autonomía, comezan a constituirse ou a construirse esa institución cultural que viu da man pois a creación da propia Consellería de Cultura, con posterioridade do propio Consello da Cultura galega e, pois, por exemplo, a aparición, eu son xornalista ademais coa aparición dos medios de comunicación públicos, non? Tanto a radio como a televisión. A partir de que iso se vai consolidando un pouquiño, e sobre todo coa chegada xa ao goberno, da maneira en que o fixo do propio Fraga Iribarne, eu creo que aí se abre unha etapa. Antes estábamos Jorge e eu falando, que me preguntaba se eu consideraba que existía un modelo cultural da época de Fraga, de 15 anos de goberno ininterrompido do Partido Popular, que iso hai que telo tamén moi en contra para entender políticamente este país, non? Aquí houbo unha persoa que gobernou case como se isto fose o seu cortijo durante 15 anos consecutivamente, non? Coa época de Fraga, eu creo, e non sei se coincidiremos as persoas que estamos na mesa, mais as que estades aquí, que se desenvolveu de alguna maneira un modelo de cultura pensado e que poderíamos case exemplificar, por coller así un referente que máis ou menos todas teñamos na cabeza a través do Xacobeo 92, non? Todo o que se... O 93, mira, claro, estou pensando na idade que eu tiña, non? A partir desa experiencia do Xacobeo e a cultura que se promoveu a partir de aí, non? Pois cunha política moito do espectáculo, non? Dos grandes eventos masivos, de alguna maneira, pensados máis no lucro, non? No número de asistentes que podían ir a eles a consumir, e que desde esa perspectiva posicionaban a poboación como receptores pasivos de consumo deses produtos culturais, moitas veces, ademais, pensados desde fora, e que estaban cheos de contido foráneo, que non tiñan nese sentido pois unha promoción do que era a identidade, a lingua e a cultura deste país. A partir de aí, e por ir sintetizando, estou sendo moi reduccionista con todo, non? A partir de aí, no ano 2005, ábrese un tempo diferente, non? Coa chegada dese goberno bipartito, en altura esas responsabilidades da área de cultura recaían no Bloque Nacionalista Galego, e temos ademais aquí a Xavier que fixo parte desa equipa de traballo, non? Eu creo que aí vou contarvos a experiencia desde a posición que nos a vivimos, e logo tamén abrimos a veda para que entre todas deconstruamos un pouco que foi aquela experiencia e intentemos aprender dela, non? Cando nos chegamos ao bipartito, eu creo que se quixo marcar un punto de inflexión. Un punto de inflexión para construir, ou máis ben de construir, eses 15 anos de goberno de Manuel Fraga, non? E intentar comezar a sentar as bases dun modelo cultural ou dunhas políticas culturais completamente distintas ás que se levaran a cabo até de aquela, non? Nese sentido, ademais de deconstruir, o que se pretendía era ordenar un pouco a política cultural e ter unha perspectiva integral e estratégica do que podía facer a administración pública, pero sempre concibindo tamén a propia administración e, no concreto, a Consellería como un elemento de dinamización cultural, non? E tamén nos atopábamos, que Jorge e eu falábamos antes precisamente disto, pois cunha especie de mazá envelenada que era a cidade da cultura, e da que teremos ademais tempo dabondo para falar sobre ela. Cales eran os obxectivos nese sentido que se marcaba a Consellería de Cultura no goberno bipartito, e non quero estenderme moito tampouco sobre iso, non? Desenvolver, xa digo, un modelo cultural cunha perspectiva integral e unha perspectiva estratégica que actuase en todos os planos como un elemento de dinamizador, non só das creadoras e dos creadores, senón desa,
posible industria cultural que se puidese crear e tamén da man de todos os proxectos sociais e comunitarios que sí que existían, porque eu creo que hai que diferenciar dous planos. Unha, o papel que xogou a administración, pero por outra banda, que o pobo galego será a cultura deste país, independentemente de que tivese que facelo co vento en contra por parte das administracións. Está o caso desas asociacións culturais que xurdiron nun dos momentos máis duros, que foi o da propia represión franquista, pero tamén hai outros moitos que seguiron, a pesar das adversidades, erguendo a cabeza e seguían producindo e creando a pesar da situación na que nos atopábamos. Aí que se intentaron, por unha banda, desenvolver ferramentas útiles desde a administración para potenciar os sectores culturais deste país, e doutra banda o que se intentou tamén, de alguna maneira, e sempre en diálogo, ou polo menos esa foi a vontade, cos propios sectores, pois crear algo que foi o Agadic posteriormente, non que servise como se fixo quizáis noutros territorios e noutras latitudes, como foi o SODEC no Quebec ou o Instituto de Industrias Culturais catalán en Cataluña, non, que servise de apoio, pero tamén de dinamizador e de impulsor deses proxectos culturais, non, pensando en crear na posibilidade que ofrece pertencermos a un país cunha identidade, cunha lingua e cunha cultura de seu, pois a posibilidade que so brinda para producir bens culturais, non. E logo, xa fago así rapidísimamente, aparece de novo o Partido Popular no ano 2009, a partir de aí atrincheiranse na posición que lles outorga a existencia dunha fortísima crise económica, e a partir de aí o que empezan foron os recortes absolutamente brutais no orzamento e o que comentábamos antes na porta, non, unha falta de modelo absoluto, porque non hai ningún interés por facer política cultural neste país. Esa é a impresión que eu teño por parte do goberno do Partido Popular, que sitúo xa como o neoconservadurismo dentro do que foi a dereita históricamente no noso país. Volvendo un pouco á pregunta que se nos lanzaba, existiu, polo tanto, na Galiza unha política cultural que poida recibir ese nome? Desde a miña humildísima opinión, creo que houbo distintos modelos, e aí temos o modelo Fraga, e por outra banda o modelo do Bloque, cando tivo responsabilidades na Consellería de Cultura, e eu creo que houbo un intento por facer unha política cultural que verdadeiramente tivese ese nome, pero que non houbo tempo para poder desenvolver e levála a cabo. Ron? Ben, eu vou procurar ser máis breve que os meus predecesores, sobre todo porque seguramente non o teño tan ben preparado, porque eu, é dicir, cando vin a palabra política cultural, eu de seguida pregunteime, ben, vamos ver, eu móveme nun terreo da idealidade e da realidade, é dicir, na idealidade é onde quizáis situaría o meu discurso sobre a política cultural, non? Pero, entón, voume explicar un pouco. No terreo da idealidade, eu incluso recurriría a dicir que o modelo cultural depende do sistema educativo, da educación que transmitimos. E, polo tanto, desde esa idealidade de entendendo a educación como transmisor de cultura, tamén defendería a Condorcet. Volvo á Revolución Francesa e defendería a esa figura porque foi quen de apelar á necesidade de crear unha entidade que conectase a educación, cultura, coa cidadanía, liberada da tutela da administración pública, liberada da tutela do Estado. Esa idealidade é a que defendo eu. E, no fondo, os movimentos de autoxestión, en certo modo, ás veces camiñan por ese lado, non? Por o lado da contestación fronte ao modelo imperante, hexemónico, e de ofrecer, desde un punto de vista cultural, outros aspectos, que non son os que están, digamos, no escenario dominante. Por o lado, entón, eu moveríame por aí, pero a realidade tráeme a outro campo. E a realidade apela a que, efectivamente, as políticas culturais teñen que ver co uso que se fai da administración pública, co uso que se fai do diñeiro público, co uso que se fai dos recursos públicos. Esa é, digamos, a realidade. Desde ese punto de vista, lóxicamente, coincido co que achegaron tanto Marcos como Laia. Pero eu discreparía no sentido de que sí creo que a dereita ten un sistema ou un modelo cultural propio. E é precisamente o contrario do que defendemos nós.
Eles, lóxicamente, usaron as estruturas institucionais, as institucións, usaron incluso a economía, usaron os orzamentos como os deste ano, o usan para beneficio de certos aparellos, de certos clientes e de certas, digamos, praxis. E nese sentido están ben tranquilos e por iso dominaron o escenario institucional e por iso dominaron as eleccións durante tantos e tantos anos, excepto a experiencia do bipartito. Porque, lóxicamente, todo apela a que hai como unha especie de rede que parte tamén dun sistema viciado e que, desde logo, se aproveita de tres factores, de tres praxis, que para mí non se solucionaron e que están aí, vivimos nelas. Unha, o discurso, a praxe da amnesia que supuxo a transición dentro dese paradigma. Outro, o capitalismo e o neoliberalismo. Vivimos baixo ese abafo hexemónico, onde a cultura, a arte, incluso a educación, estánse convertendo en mercadoría e nun aspecto que se ten que vender na sociedade do rendemento, na sociedade do mercantilismo e da espectacularización a toda costa. E outro discurso que tamén ten que ver, e eu uso, é o da religión católica, tamén dentro do sistema educativo e que tamén afecta, lóxicamente, o paradigma, a praxe cultural que queremos, polo menos na miña idealidade, que quero liberada desa pouta, da religión católica, e que quero liberada dun Estado capitalista de dereitas, pero dame igual, se de esquerda, se ao final vai ser capitalista, quero dicir, e quero un Estado, quero unha cultura liberada, por fin, que faga xustiza co que aconteceu aquí durante a etapa franquista. Entón, nese sistema, por iso falo de idealidade, de realidade, e, desde logo, apelando á realidade, que en peor uso fixo das institucións públicas, no sentido que debera ser de que, crendo que a educación e a cultura son un dereito e que temos o dereito de acceso á cultura, o que peor actuou foi o Partido Popular, está claro. Eu podo me remitir aos últimos 4 anos que son os que coñecín de preto. Desde a Lei de Patrimonio Cultural, involucionista, que ataca o patrimonio en vez de defendelo. Desde o momento en que temos que reivindicar a accesibilidade universal para que as persoas, todas as persoas, incluso as persoas con diversidade funcional, podan acceder á cultura. Se non cumprimos con ese dereito, non hai democracia cultural, non hai democracia. E non se fai. Esa lei é unha lei insuficiente, unha lei eivada, como todas as leis que se acaba o Partido Popular, porque ten a maioría absoluta, e a pesar de que podan facer as forzas da oposición metendo pequenos ladrillos sociais ou pequenos ladrillos que son aceptados porque non molestan o sistema da dereita, non molestan o sistema do capitalismo, entón son perfectamente asumibles para que eles sigan facendo o seu xogo e o seu manexo. Entón, nese sentido, eu penso que o Partido Popular fixo un mal uso. O que falaba dos orzamentos, efectivamente, podemos remontar no 2012, había 79 millóns para a cultura. De repente, hoxe, nos 2017, estamos en 63. Incrementou 1.900.000, é certo, con respecto ao 2016. Pero onde? Que? Para que? Por iso digo que a política cultural está dirixida, enfocada a ese segundo punto, a GADIC, Cidade da Cultura, ese mausoleo que está aí, que é como un faro, un Vigo do mundo. Un mausoleo que este ano, 1 de cada 3 euros destinados en orzamento cultural van cara... O 30%. Cara ese aeroporto sin avións da cultura. Que claro, é dicir, entón, o Partido Popular ten a súa ideoloxía e aplica perfectamente nos orzamentos, que é o instrumento esencial co que facer políticas públicas. E, polo tanto, estou convencido que ten a súa estrategia, pero que obedece a que quere o sistema. Fala desde que poden existir modelos ou non. Credes que, bueno, vamos ir ao bipartito, que é o único que igual pudo ser, na miña opinión, estar preto, non? De haber existido unha planificación estratégica. Falaba Ron de que a educación é importante, non? Na política cultural. No bipartito, cultura o tiña o Bloque Nacionalista Galego, pero educación o tiña o PSDG. Entón, a pregunta é, credes que no bipartito chegou a existir planificación estratégica?
O que queira. Pois vamos con Olalla. Olalla, como, A ver, como máis implicada. eu creo que hai que ter en conta varios factores cando analicemos aquela época. O primeiro é que foron apenas 3 anos e medio. Eu casi o compararía, se me permitides así un pouco a metáfora con unha pequena illa, non? No medio dun mar ou dun océano inmenso. Entón, de súpeto ti, imagínate, non? Entras pola porta e atopaste primeiro co que hai, con 15 anos, e ti intentas entrar aí para cambiar absolutamente todo, non? Primeiro, por onde empezas? Eu, a verdade é que sinto moita empatía cas persoas que entraron naquela equipa de traballo, porque eu non sei se sabería por onde comezar. E despois que estaba todo pensado para estar aí polo menos 2 legislaturas. Hai que dicilo abertamente, non? Calquera persoa que teña máis ou menos participado en algún proxecto colectivo sabes que cando queres sacar adiante un plan de traballo necesitas algo máis de 4 anos, que nin sequera chegan a cumplirse como 4 anos, non? Necesitas primeiro chegar, facerte un pouco a idea de que é o que vas ter que xestionar e a partir de aí intentar aplicar o modelo que ti defendes, non? Entón, nese sentido, aínda introducimos unha IVA máis, que é un goberno compartido con un socio, neste caso. Hai que dicilo tamén que actuamos de alguna maneira como compartimentos estancos, cada quen xestionaba as súas áreas, pero aí non había unha simbiose porque non se podía, tamén hai que falar con toda a seriedade, con toda a humildade. Non é o mesmo proxecto político que o teu, é moi complexo cando tes, eu creo que hai experiencias agora que poden dar conta precisamente da dificultade que é ter que gobernar cando non contas coa maioría suficiente para tomar de maneira autónoma as túas propias decisións, non? En ese sentido, eu lembro vivindo como estudante a política educativa do Partido Socialista e de sair a manifestarme case exactamente igual que saíamos de manifestación co Partido Popular pola política educativa que desenvolvía, polo incremento das taxas universitarias ou a adaptación da universidade ao espazo europeo, por exemplo, non? Por simplemente algúns exemplos. Entón, claro, que converte iso nunha eiva que ti poidas impulsar unha política cultural vinculada ao ensino, por exemplo, non? A pesar diso, eu creo que se intentaron sentar as bases, que se houvese a posibilidade de ter outra legislatura máis, sentar as bases e poder desenvolver ese modelo cultural que nos defendíamos naquela altura na área de cultura. Entre outras cousas, concibir a propia consellería desde unha perspectiva distinta, por exemplo, máis cooperativa, de diálogo máis permanente, máis fluido co propio tecido cultural. Claro, ti entrabas aí e intentabas simplemente crear eses espazos nos que poder traballar. E xa non che deu tempo a facer prácticamente nada máis alá do propio Agadic, por exemplo, que agora o vemos cunha perspectiva moi crítica, pero eu creo que desde aquela perspectiva na que foi creado tiña unha función. Podemos analizar se era correcta ou non, se quizáis se temos a oportunidade de volver a sentarnos no goberno, se habería que concibilo desde outra perspectiva, non? Eu creo que moitas veces temos usado o bipartito para fustigarnos e non tanto como, unha experiencia de traballo real e a partir da cal comezar a aprender, pois diso, do feito de termos camiñado nun espazo, non? Quedaron, e que quedou todo por facer, en realidade. Non sei se tedes a mesma impresión que nós, non? Pero eu a impresión que teño é que o único que se puido facer é cambiar as sillas, se me permitides a ridiculez, non? Eso, cambiar as sillas de sitio. Raúl, ti crees que podría haberse feito máis neses 3 anos e medio? A ver, o que está claro é dicir que cando se presenta unhas eleccións, preséntase cun programa, ten unhas ideas determinadas, pero neste caso tes que compartilas cun socio que ao mellor non comparte contigo esa folla de ruta. Entón, o feito, claro, de que educación e cultura vivisen separadas en compartimentos ás veces estancos e con políticas diferentes, pois dificulta moitísimo esa acción. Por outra banda, claro, eu non comparto, por exemplo, e nunca o compartín e tal, o feito de que se seguise mantendo o proxecto de Cidade da Cultura. Eu creo que nese momento habería que ter a valentía de dicir, aquí isto se acabou. Acabouse porque isto vai devorar, desbaldir recursos millonarios que poden ir a outros aspectos desde o punto de vista cultural, redistributivo, asociativo, participativo, porque no fondo o que estamos falando, e Olalla o dicía, cando tal, Olalla dicía, queríamos ter 4 anos máis para facer un bo uso
da institución pública, dos orzamentos, facelo máis participativo, máis dialogado, máis aperturista, que a ciudadanía puidese achegarse, no fondo é o que queremos todos. Pero esa realidade, como digo eu, chocou co sistema e chocou co socio de goberno, seguramente, pero tamén coas propias o non ter a valentía de decidir, vamos a acabar con este enxendro, vamos a rematar con isto e vamos a redefinir que políticas culturais podemos facer liberados desta herdanza fraguista, non? Falabades... bueno, un minuto. Non, aparte antes te dinche a palabra. Bueno, eu, respecto da pregunta, o sea, ao meu ver, o bipartito foi de lonxe a enorme distancia o mellor goberno que hubo na autonomía. Por eso xa descartei nesta pregunta o sea, eu, digamos, non comparto o hipercriticismo de algúns amigos, de algúns compañeiros do sector cultural, digamos, que digamos que neste aspecto pois destacaron, pois, non sei, algúns erros e tal. Naquela época, visto, digamos, como técnico xestor cultural, houve un intento, unha especie de protoplanificación, houve un intento que creo que efectivamente non se chegou a consumar pois por unha falta de tempo. De todos modos, a mí parece que se cada este non é o foro, pero en algún momento habería que falar tamén, é moi interesante falar do actor político e do goberno, porque en moitos casos o sector público ocupa unha posición monopolística no mercado cultural en Galicia, o sea, polo peso que ten como un actor relevante que condiciona todo, condiciona as formas de facer cultura, condiciona os prezos da cultura, condiciona todo. Pero algunha vez haberá que poñer o foco sobre o sector empresarial da cultura e sobre o tecido asociativo da cultura e ver, porque temos certa corresponsabilidade, o sea, a veces parece que o único actor relevante e o único que pode de algún modo modificar algo é o sector público. E é certo que é o que ten máis poder, máis capacidade, non? Pero, bueno, xa digo que é un apunte que se queda para outra. Vale. Falaba lá ya dese modelo de espectacularización cultural, non? Do Partido Popular, o maior símbolo aquí en Galiza é a Cidade da Cultura. Debilidade ou fortaleza? Se tiverades, poñamos nun solo, a decisión de que facer con el, cultura aí, cultura non, derruílo, visita para o rodase para cine de zombies. Lugar da memoria. Decidide. Tivemos esa posibilidade, non? Pensando na miña organización, e eu creo que houve un debate moi importante. Eu outro día, que o luns, compareció o conselleiro de Educación na Comisión de Orzamentos, bueno, el vai ali a falar do seu libro e nos vamos a intentar sacarlle as vergoñas. Claro, sacábamos, todas as forzas da oposición sacábamos as vergoñas do investimento que leva a Cidade da Cultura no conxunto do orzamento total da propia consellería. Claro, el votaba en cara os 40 millóns de euros, eu non lembro se foron 40 millóns os que foron, os 40 millóns de euros que meterá aí o bipartito, e eu o que lle dixen tamén desde a distancia que me dá, pois que eso teño 27 anos e que eu estaba estudando no instituto prácticamente empezando a universidade cando gobernou o BNG na xunta, non? E eu dicíalle que quizáis o erro fora precisamente non ter tirado abaixo o edificio cando se puidera, en vez de limparlles as contas e intentar encher de contido aquel mausoleo de Fraga, porque foi un delirio de grandeza dese señor, que deu ademais con un arquitecto que tiña un plan de vida. Bueno, de Fraga ou de Pérez Varela, non está claro. Si, eu uso sempre un pouco a figura de Fraga como símbolo, non, do seu goberno. Entón, claro, a pregunta é, había que tiralo abaixo? Había que optar polo que se fixo finalmente, que foi iso, pois asumir as contas que había aí e intentar darlle un contido. Naquela altura intentábase ou concibíase que a Cidade da Cultura, que era un proxecto absolutamente desorbitado para o que é Galiza en termos sociais e demográficos, non? E o que é a cidade de Santiago de Compostela, ademais unha cidade que está moi focado no plano turístico, no propio casco histórico, no Camiño de Santiago e toda a produción cultural que se fai dentro do casco vello de Santiago, non? Estaba pensado para que fose de alguna maneira contedor dunha proxección máis nacional do que era a cultura, non? De introducir pois un museo nacional de arte, por exemplo, a biblioteca, que sí que existe, ou o Arquivo Nacional de Galiza, non? Foi un erro? Pois mire,
habrá que avaliálo entre todos, non o sei. Eu persoalmente, pois igual creo que sí, pero tamén hai que ver se ali que responsabilidade, claro. Marcos? A ver, bueno, eu non son inocente porque eu colaboro ca Cidade da Cultura, levo algunha programación ali e aparte bueno, participei na elaboración, na redacción dun primeiro plan estratégico que despois foi tumbado e foi modificado por unha consultora, etc. etc. Bueno, entón, digamos, fixe un seguimento moi próximo de todo o proxecto, non? Claro, esta pregunta de que faríades co espacio, perdóname, pero me parece que é unha pregunta pouco interesante. O sea, digoche, porque todos levamos un seleccionador dentro, non? En fin, dos nosos equipos que han deberá estar na defensa, no centro de campo, no ataque, e todos temos un pequeno diseñador de contidos da Cidade da Cultura. O que había que facer con eso era isto, o que había que facer con isto era aquelo, non? Eu creo que xa é melancolía, digamos, agora, é dicir, ninguén ten a varita mágica, e creo que é un exercicio de melancolía pensar na cuestión da destrucción daquel... Pero sí que podía ser unha decisión de goberno deixar de levar cultura ali. Bueno, de feito o que está sucedendo é que cada vez hai máis actividades relacionadas co emprendemento, coa creatividade, coas novas tecnoloxías, e a cultura se vai arrinconando, o sea, se vai decrecendo o papel. O que podría estar en cuestión se habería que renomear a Cidade da Cultura, se cada xa non é exclusivamente da cultura, nin centralmente da cultura, digamos, é un contido máis a cultura dentro daquel espazo. De todos modos, eu aquí teño unha certa visión crítica, porque me parece que hai unha demonización absoluta da Cidade da Cultura por parte dun editor, dun xornal, e que asumiu a esquerda con entusiasmo. E a miña visión é a seguinte: eu creo que era unha época de vacas gordas onde se despilfarrou masivamente en múltiples ámbitos sin unha avaliación do gasto público, da eficiencia do gasto público. Construírose autovías e autoestradas entre lugares que non se justificaban por un estudio de mobilidade mínimamente serio, non? Xa sabemos canto custa unha autoestrada, quer dicir, moito máis do que, infinitamente máis do que custa a cultura. Por que sobre a cultura se lle sitúa neste evidente despilfarro que nunca se debera ter feito e que non cumpría, digamos, non cumpría cun proxecto cultural, ninguna necesidade cultural do sistema galego, o sistema cultural galego? Por que se aplicou unha lupa de 1000 aumentos sobre este tema da Cidade da Cultura? Porque desde certos ámbitos se concibe que na cultura non se debe gastar diñeiro. O sea, penso eu, Xavier. O sea, porque creo que se considera que a cultura é festexos, ornamento, e non se ve unha dimensión estratégica a medio e longo prazo para o desenvolvemento do país. E, polo tanto, non é merecente dun dispendio á altura do que houbo noutros departamentos da administración. Entón, eu a veces vexo, desde a propia esquerda ou desde a xente que traballa na cultura, un certo puritanismo. O sea, nós, os da cultura, deberamos ser os únicos que fósemos absolutamente impecables e exemplares en cada euro gastado no noso ámbito, mentre no resto houbo unha amplificación mediática sobre esta cuestión en concreto. Repito, non se deberá ter feito? Non. Non respondía a algún proxecto cultural? Non. Unha vez que está feito, haberá que intentar tirarlle o máximo proveito e que sexa realmente estratégico para a vertebración do sistema cultural galego e a proxección exterior do sistema cultural e moitas outras cousas. Poderíase ter feito. E eu creo que poderase facer no futuro se hai unha axeitada planificación estratégica. Que é desmesurado, que está fora de escala? Por suposto, xa o sabemos todos, pero creo que é melancólico isto. Bueno, o mal gasto noutras partidas non creo que justifique o mal gasto en absoluto, pero me parece que, vamos a ver, houbo unha estrada, o sea, unha estrada que se ia facer cara a Costa da Morte, non lembro exactamente, entón tedes que perdonar porque non vou a ser riguroso, non? Que, se non lembro mal, se denunciou un sobrecuste de 200 millóns de euros para favorecer a certas empresas adjudicatarias ou tal. Bueno, isto houve aí no Parlamento, que estades no Parlamento, a Costa da Morte. Ben, un sobrecusto de 200 millóns de euros. A Cidade da Cultura custou 300. Ou 400. Canta prensa... 400 ou 500, non está moi claro o dato. Bueno, depois hai outra cuestión, que estos 300 millóns de euros gastados aí na Cidade da Cultura, en vez de gastalo, alguén do sector cultural pensa cun mínimo de, digamos, de sensatez, que esos 300 millóns de euros ían ser gastados, se non fosen para a Cidade da Cultura, ían ser gastados noutras partidas de cultura.
Non, irían para facer, digamos, porque ninguén se sinta ofendido, a miña familia da Golada, serían para facer unha autovía entre a Golada e Rodeiro. O sea, algo que absolutamente innecesario, moi probablemente para cortar unha cinta e para que varios alcaldes, etc. Como funciona a política aquí. A ver, sei que é un pouco provocador este punto de vista, pero tamén a veces cansa estos estados de opinión xa tan petrificados e tan... no, es que isto é así, e este fustigarse con tal, non? Vale. É dicir, está claro que non hai variña máxica. No pasado fíxose mal. Houve unha oportunidade e polo que fose, pois puxéronse as condicións e decidiuse seguir, vale. Pero o que está claro é que para min un edificio non representa a cultura, igual que outros edificios por sí non representan a cultura galega e, desde logo, menos coa planificación, mesmo coa proposta estratégica que fai o Partido Popular dese edificio, non sabería representar a cultura galega. A cultura necesita vivirse, espallarse e estar residenciada en toda Galicia, e non en Vigo, nun espazo mundo que, ademais, se lemos ese plan que dis que foi modificado, onde se fala como da nova catedral, onde o novo viaxeiro ven á cidade de Santiago e acude á nova catedral. É dicir, está claro que forma parte de un mesianismo deste novo sistema. E o dixeche, a nova cultura... Cando en todo o Estado se estaban construindo grandes conteúdos culturales que puxeran no mapa as cidades, bla, bla, bla. Eso a nós non nos ten que facer, dicir, fixemos como a todos, o burro, non. É dicir, habería que ter a inteligencia de non facelo. E falaches da nova cultura, e falaches emprendemento, innovación, Antega, todo iso que se está convertendo en pequenos depósitos que van ali é a nova cultura, non nos enganemos, é o proxecto de Feijóo. Da dereita de Feijóo, ese é o proxecto que vende e o proxecto cultural polo que está xirando toda a súa estrategia, ademais de cultural tamén, incluso educativa, como nos venderon o Avalar, como nos venderon toda a digitalización, e estamos vendo nos centros, que eu estou vendo, que aquilo non serve para o uso educativo que deberá servir. Ben, pero ese é o paradigma Antega, que é outra cousa que está tamén aí nese depósito, que claro, hai que darlle uso e entón dar. Eu estou convencido de que para min a cidade da cultura non debe ser a cidade da cultura, e que debemos redefinila totalmente coa menor repercusión económica e co maior beneficio para a cidadanía. Beneficio social. Por qué? Porque, o dixemos, cultura non é un gasto, é un investimento. A cultura ten que supoñer, polo menos desde a administración pública, un investimento social, de beneficio social, que fai uso de que? Da res pública, do ben común. Nesa realidade, repito, porque eu, na miña idealidade, gustaríame non depender para nada do Estado para facer cultura, e para ter cultura, e para ter educación. Non depender do Estado, porque hoxe en día, coas condicións coa hexemonía que ten o sistema capitalista, sabemos por onde vai a cousa, que é a mercaduría, pura e dura. E non nos liberamos nin os docentes. Podemos facer o que sexa, pero aí está a maldita LOMCE e estamos todos para ver como nos liberamos dese abafo, desa obriga de levar a programación pola competencia e a competitividade do individualismo, que eso acaba repercutindo tamén no sistema cultural, no sistema que nos domina. E iso hai que telo claro. O sistema mundo, a hexemonía, é esa. Temos que loitar contra iso. Pero, claro, non temos todas as ferramentas para loitar contra iso. E eu estou convencido que, simplemente, o mellor chegando ás institucións, tampouco é suficiente hoxe en día. Chegando a unha institución, refiro. É dicir, chegar ao Parlamento de Galicia, cando no Parlamento o Congreso dos Deputados tes a un tipo como Mariano Rajoy, pois está claro que é imposible, cando tes en Europa dominada pola dereita e pola ultradereita, etc., pois está claro que o sistema atenaza e impide que podas facer o que debes facer, no sentido de a realidade de usar o diñeiro público, os recursos públicos, para que a cultura sexa realmente un dereito que se vexa que os galegos e as galegas, incluso os que teñen diversidade funcional, o digo porque insistín moito no Parlamento sobre iso, coa lei da accesibilidade, coa lei de patrimonio cultural, e, lóxicamente, a maioría absoluta do Partido Popular tumbou esas posibilidades de que as persoas con diversidade funcional podan acceder aos bens
culturais e coñecer a súa realidade cultural. Marcos? Por completar un pouco o que comentaba antes, a mí parece que cando se incurre nun sobrecuste de 200 millóns de euros para unha autovía, e isto ocupa páxina e media, e nos esquezos, bueno, porque, en fin, digamos, para min é tamén sintomático xa non da escasa política cultural en Galicia, da escasa política en xeral do país, non? Entón, cando ocupa a páxina e media os 200 millóns de sobrecuste dunha autovía, repito, cando ocupa 5 ou 7 páxinas o Porto Exterior da Coruña de 700 millóns de euros, 800, xa non sei, ondeando, e, sin embargo, a Cidade de Cultura con 300, 400 millóns de euros ocupa centos de páxinas, bueno, hai unha descompensación. E antes do goberno bipartito, en determinados medios publicaban publireportaxes laudatorios sobre a Cidade da Cultura e o que iba a representar para Galicia. Durante o bipartito, empregouse a Cidade da Cultura como un ariete para tumbar o bipartito. Ou seja, debemos ter presente isto, que foi unha táctica que asumimos acríticamente a xente da cultura. Asumimos que nós non temos dereito ao despilfarro. O sea, asumímolo, nos tragamos enteiro o discurso. Bueno, en fin, eu non comulgo con iso, pero, en fin, que simplemente sinalar este gusto. Bueno, hai algo para rematar este tema? Claro, cal é o problema que eu lle vexo agora? Ten uns custes de mantemento absolutamente brutais. Entón, claro, xa non é facelo, xa non era facer fronte ao custo da súa construción, sino cal é o problema que nos atopamos agora? Manter un espazo así e non se chegou a materializar todo o proxecto, porque senón sería un delirio absoluto. Claro, cal é o problema, por exemplo, o fío do que dicía Marcos agora, ainda o siguen usando de ariete, que a min estoupábame na cara ese señor despois de que leven aí gobernando eles 8 anos. Nos daquela entendíamos que o mellor era, pois xa que está aí, é dicir, que non é algo que poidas mirar para outro lado, porque estaba en pé, era unha realidade, o mellor era, bueno, pois vamos usalo para algo, non para algo que fose socialmente, si podía ser aquelo, que fose socialmente beneficioso para un conxunto ou unha parte da sociedade deste país, porque, mira, eu son de Lugo, sinceramente, a Cidade da Cultura eu fun 2 veces, dicía eu antes a Jorge non volvín porque ali non había nada, polo menos as veces que eu fun. Agora sí que se lle está dando outro uso, está se lle enchendo de contido. Entendíamos na altura que o mellor era, bueno, pois vamos a enfrontar o que hai, vamos a enfrontar a realidade, vamos a facer fronte ao custe que hai que asumir e, sobre todo, vamos a encher de contido que sirva para algo, non? Era unha maza envelenada, e, bueno, agora que está, pois haberá que darlle uso. Eu entendo que o que hai que facer agora é darlle contido na medida das posibilidades e usar ese espazo para que, bueno, a xente o visite. Eu lembro unha vez que eu antes vivía aquí en Compostela, e cruceime con os guiris, e os guiris preguntábanme, pero que é aquelo, non? E, explícalle tú a estes señores o que é aquelo, e intenta trasladar o conflito social, que é certo que se produciu, de rexeitamento absoluto a aquela construción que viña a sumarse, coincido perfectamente, pois que a construción de outros espacios nesa locura megalómana na que nos instalamos durante unha etapa, non? Explícalles que é aquela Cidade da Cultura e explícalles que é o que se está a facer ali. Eu entendo que unha vez que se construe o edificio, unha vez que o cascarón está aí, polo menos, bueno, pois vamos meter o que poidamos aí dentro. Esa foi a decisión que se tomou, quizáis máis errada que acertadamente, non o sei, pero, claro, botala abaixo tamén costaba caro. Ron, un minuto para rematar. No, eu só recordar que, polo menos na urxencia, eu apelaría a disolver a Fundación Cidade da Cultura, que se leva un 14% dos orzamentos de cultura cada ano, e non me queda claro o beneficio. Unha gran opacidade. Xa o sei, pero non me queda claro. E logo, desde logo, o que fixeron este ano, que foi, bueno, levar a Fundación Camilo José Cela tamén aí. E entón sabemos o que pasou con todo ese cambalache de fundación, e tamén, é dicir, eu apelaría a que, polo menos a Fundación Cidade da Cultura e o diñeiro se usen ben. É dicir, no sentido o máis participativo posible, o que falabas, tal, pero claro, eso é outra política, outro sistema e outras historias. Tal como está agora mesmo, a min non me convence nada, non me gusta ver que a Cidade da Cultura engule determinados recursos
materiais económicos que poderían ser redistribuídos nas 4 esquinas de Galicia, tú dixeches, os de Lugo, os de Ourense, etc., falaches do rural, que efectivamente o que se fixo que máis padeceu co recorte foron precisamente esa planificación que levaba a cultura ás redes, que levaba a cultura a pequenas cidades, ás pequenas localidades. Bueno, o Partido Popular nese sentido foi moi estratégico, e usa os resortes incluso das Deputacións provinciais de forma maravillosa cando as controla, Entón, bueno, eu digo que a Fundación ten, é dicir, non pode servir eso para a cultura, esa é a miña idea, hai que redefinir totalmente o seu uso, no sentido que dicía antes, menor repercusión económica, tanto desde o punto de vista mantemento e todo o que significa é unha animalada, e con maior beneficio social no sentido de acceso a él, e que, non sei, é mellor como un contedor da administración pública en vez de alquilar e pagar alugueiros por aí onde está pagando a Xunta de Galicia, pois xa o sei, non é factible, pero calquera cousa que sexa menos, teña menos custe económico e maior repercusión social, esa é a miña visión. Se cambiamos. O que quero dicir é que o custe, efectivamente, de mantemento da cidade da cultura non pode ocultar que desde a Xunta de Galicia se decidiu pasar de 150 millóns de euros de orzamento público de cultura a 60, ou seja, se rebaixaron 90 millóns de euros, e iso é unha aposta que do que a cidade de cultura pode representar un 10%. O outro 90%, vamos falar diso, o sea, porque a veces nos quedamos atrapados, digamos, polas borboretas, estas que nos fascinan, e temas estrella, en fin, bueno. No seguinte debate falamos dese 90%. Creo que é bastante menos, Eu creo que a Cidade de Cultura leva máis do 10%. Pero bueno, estando nun espazo como este, autosestionado, o que se podría facer aquí con eses 400 ou 500 millóns neste tipo de espazos, que opinades sobre que, bueno, últimamente, dende esta chegada dos ayuntamentos do cambio, estáse dando por cidades como Compostela, pero tamén outras como Valencia ou Zaragoza, fomentar este tipo de espacios autosestionados. Que credes que estes espacios teñen que nacer en a horizontalidade, é dicir, en a cidadanía, ou que hai unha opción de que veñan en vertical, moitas veces sen estudiarse nese barrio ou nesa zona da cidade un movimento social que o leve a cabo? Brevemente, dicir, ten que vir desde a base, está claro, e ten que ver co que falaba de idealidade, dicir, unha forma de desprenderse desa tutela e de poder dicir e facer o que hai que dicir e facer segundo a perspectiva que teña ese grupo de persoas, que non todos temos que pensar igual nesta sociedade, non pensamos todos igual, pero todos temos unha idea de cultura e tal, nos asociamos, nos agrupamos e queremos defender, bueno, pois ao mellor a cultura de barrio, e queremos defender a cultura da aldea, e queremos defender e nos agrupamos e intentamos chegar a puntos de encontro, a unha entente e formamos unha asociación. Eso está perfecto. Outra cousa é que nestes tempos de libre mercado e de competencia, claro, non, é dicir, David contra Goliat, entón sería absurdo dicir, non, e nós, as asociacións pequenas non teñen dereito a vivir e a sobrevivir. Entón, eu o primeiro que digo é que teñen a capacidade de autosestionarse perfectamente, pero desde logo a administración pública, neste sentido, decía un francés, Broda, que falaba da fartura cultural, nun libro recente, decía que nos tempos actuais de dominio do libre mercado, el que ainda dice é como un mal menor, pero sí que defendía normas que protexan a cultura de base, normas que protexan a cultura asociada, o asociacionismo cultural, non? Nese sentido, en rango de igualdade. Claro, é dicir, hai que facer ben as normas, porque logo se as normas son para beneficiar, como no dos albergues do Camiño de Santiago, a Florentino Pérez, que privatiza e se leva todos os albergues do Camiño de Santiago, pois, desde logo, non conseguimos nada coa cultura de base. É dicir, normas que en rango de igualdade permitan acceder a unhas axudas públicas que son, precisamente, de todos e de todas, porque están financiadas cos impostos de todos e de todas. É unha forma de redistribuir tamén. Pero, desde logo, no primeiro, no que defendo, é que parta desde abaixo
se formen coa súa propia ollada da cultura que teñen e que queren defender e que queren facer e que queren divulgar, que queren debatir, como aquí, pois Matadoiro TV, pois estamos asistindo a isto, nun acto que está autoxestionado e que me parece maravilloso, é dicir, ten que ser así. E, desde logo, eso, que permita, por iso o asociacionismo é importante, que permita a capacidade de manter sempre a independencia e liberarse da tutela daqueles que poderían usalo no sentido dirixista, partidista ou simplemente institucionalizado, que é o que acontece cando, por exemplo, pasou no asociacionismo migrante, cando viron a época de recortes, ou asociacións de migrantes, digamos que recuaron a hora de exercer os seus dereitos porque así podían manter unha exigua axuda para manter o seu asociacionismo. Foi a forma que o Partido Popular usou para calar o movimento asociativo. Entón, por iso digo que hai que ter unha capacidade de base de autoxestión primeiro e logo acceder ao segundo. Sin eso é complicado. Hola, ya. A ver, eu varias cousas. Volvendo un poquinho atrás, se mo permitides, porque vin que cambiamos así un pouco de tema a respecto do rural, non? A respecto do rural, estaba lembrándome cando tivemos responsabilidades na área de cultura da Deputación de Lugo, tendo en conta a realidade demográfica de Lugo, proxectar así que eu creo que pode ser un modelo moi interesante para se pode concibir desde a nivel nacional, non? E irradialo hacia fora, que era o proxecto Buxiganga, non? Que era unha maneira de levar todo tipo de actividades, pero sobre todo moi vinculadas co teatro, a todas as localidades que vos poidades imaginar, e as aldeas máis remotas, case que dos Ancares, non? Era un proxecto moi interesante e non quería que se me pasase por riba, que eu sempre defendín como un modelo a desenvolver máis alá de Lugo, non? Unha experiencia ademais moi interesante que se cargaron prácticamente en canto marchamos de ali. A respecto da autoxestión, non? Eu creo que, ademais, este pobo ten unha experiencia moi interesante de autoxestión nos centros galegos cando se produciron as grandes vagas de emigración. O que foi capaz a nosa emigración de erguer en latitudes absolutamente distintas, como pode ser a cidade de Bos Aires, por exemplo, con todo o que había dentro deses centros galegos a todos os niveis, non? Podemos estar máis de acordo se a cultura que se reproducía ali seguía máis o parámetro de Fraga, non, del folclore e la propaganda, máis que o que nós desenvolveríamos neles, non? Pero como pois iso, coa aportación colectiva de moitísimas persoas en situacións absolutamente dramáticas en termos económicos, se foi quen pois de levar adiante proxectos, é dicir, de levar a nosa cultura e de proxectar a nosa cultura no estranxeiro, non? Pero despois eu aquí teño, creo que unha cousa non é excluinte da outra, é dicir, que existan proxectos que nacean desde a base, que sexan absolutamente autoxestionados e independentes ou autónomos absolutamente das institucións ou das administracións públicas. Eu non creo que sexa incompatível coa necesidade de que a administración, eu vexo a ti hoxe moi ácrata, e non quero tampouco caer no paternalismo, non? Pero que a administración ten unha responsabilidade na función de que debe ser o goberno de todos ou de todas, ten a responsabilidade de ser motor de dinamización precisamente dese tecido cultural en todos os sectores onde se proxecte, non? E que iso non debe ser excluinte da aparición, do desenvolvemento de todo tipo de proxectos de base autoxestión, que estaba pensando, por exemplo, non sei se pode ser comparável con Matadoiro, non? Pero, por exemplo, todos os centros sociais que se espallan polo país, desde a Artabria en Ferrol, o Madia Leva en Lugo, ou a Xentalla do Pichel aquí en Compostela, e viviron absolutas situacións de persecución política por parte da administración local, e a pesar diso sobreviviron, e coas aportacións das persoas que a van construindo día a día, pois eu lembro a situación dramática da Xentalla cando lles obrigaron a poñer o levantador, non, para poder pasar da parte de abaixo á parte de arriba nunha cadeira de rodas, que non se lle exixe a moitos bares e restaurantes que hai na propia cidade, non? Pero que era, bueno, consideraron o obxectivo militar nese momento e todo
todo o que se facía desde o goberno de Conde Roa era para acabar con eles. Aí hai unha experiencia de autoxestión moi interesante, a xentalle brutal, non? Porque o Madia Leva, por exemplo, en Lugo, pois non conseguiu, por falta de apoio, pois chegar a ser un proxecto tan heteroxéneo e tan completo, con tantas frontes de loita. Pero xa digo que unha cousa entendo que non é incompatível con outra. E logo, simplemente un matice, un pouco por defecto profesional a respeito da linguaxe que se usa, non? O da horizontalidade, a participación, conceptos que agora foron collendo moitísimo peso de relacións públicas. Bueno, somos a propaganda do mercantilismo absoluto, non? A publicidade nace así, era a propaganda levada ao interese do capital. Ademais, estudas a Goebbels e a Sun Tzu, El arte de la guerra, é o libro de cabeceira de calquera publicista, non? Unha das primeiras cuestións que che ensinan na facultade de publicidade son o que les chaman as palabras máxicas: tolerancia, xustiza, igualdade, democracia. Son palabras que ti podes fagocitar absolutamente porque obtés un beneficio ao momento, non? Son palabras que suscitan e xeran na conciencia colectiva unha serie de sentimentos, de experiencias que te axudan a venderlles a moto, como dicían Ignacio Ramonet e Noam Chomsky, non? Entón, eu creo que moitas veces podemos caer co uso de determinadas palabras no erro de crer que o que estamos facendo é iso. É dicir, que a autoxestión, a participación e a horizontalidade é un fin en sí mismo, cando deben ser ferramentas, non? Para construirmos espazos que sexan socialmente máis beneficiosos para o colectivo. Pero xa digo que eu entendo que as dúas cousas deben combinarse. Debe haber unha administración que pule, que dinamice, que promova unha industria cultural, porque podemos crear bens culturais coa nosa identidade, coa nosa lingua e coa experiencia que ten acumulado o pobo galego, e por outra banda manter vivas a experiencia cultural que vai emanando do pobo e que se deconstrue a si mesma, non? Falaremos despois do papel das mulleres e do traballo que están facendo entre outras persoas, por exemplo, Mercedes Peón, para deconstruir ese baile tradicional, ese baile popular que reproduciu estereotipos e prexuizos, non? Eu creo que as dúas cousas... Marcos, e depois xa pasamos Perfecto. a abrir a tertulia pública. Bueno, a mí me parece que xa hai un goberno aliado, digamos, co tecido asociativo, cos colectivos informais e que dá oportunidades, por que non? O sea, por que non? A veces caemos tamén, digamos, sí, esta é unha cuestión, digamos, de inspiración ácrata, digamos, máis ben, non? De autonomía respecto dos poderes públicos e tal, pero a veces caemos de novo un certo puritanismo desde a esquerda, pensando que ou é todo ou é nada, ou é cero ou cen, ou branco ou negro, cando hai grises e, en fin, é unha paleta de cores respecto de como participar, canto participar, quen participa, como moi ampla, non? Ti dicías que, bueno, ti traballaches en temas de publicidade, bueno, eu fui un fundador de Cidadanía, dunha cooperativa que é pioneira en metodoloxías, en técnicas de participación cidadá, desde o 99, non? E por entón, nos empezamos traballando, eu creo que un dos primeiros traballos que fixemos foi aquí no Concello de Santiago, con Manolo Portas, concelleiro xa non me lembro se era participación cidadá ou relacións veciñais do BNG. Bueno, impulsamos un proxecto moi interesante de dinamización do tecido veciñal, do asociacionismo veciñal da cidade e de participación, e dos primeiros que houve en Galicia. Foi o goberno local quen o fixo. Claro, a min o que me resulta preocupante sería se despois quere seguir tutelando, é dicir, se non hai un horizonte de cada vez maior autonomía dos movimentos sociais. Eso sí me resultaría preocupante, pero me parece que un proceso de participación pode detonar, pode nacer a partir, digamos, dun primeiro paso de calqueira actor, e pode ser perfectamente o goberno local, non? Pero xa non sería autoxestión. Bueno, no sentido, se vai tú... Bueno, pero eso son precisións terminolóxicas. Refírome ao que preguntaba Jorge, que era movimentos de autoxestión. Entón, autoxestión, a propia palabra indica que ten que ter a capacidade de autofinanciarse, de autoperpetuarse, digamos, e logo eu falaba, de poder acceder a un rango de axudas públicas en condicións de igualdade. Xa non sería autoxestión. Claro, pero só para manter o primeiro piar, digamos, da autoxestión. E logo que, por iso dicía, que no mundo da realidade, nun sistema de libre mercado, onde a competencia entre todos cainita, e se devoran todos, pois, lóxicamente, que o sistema protexa. E a través, como se pode protexer? A través dun sistema
riguroso de axudas, pero perfectamente igualitario, de acceso igualitario e perfectamente planificado. Pero no segundo nivel, é dicir, para non ter que renunciar precisamente ao perigo, é dicir, se ben orquestrado ou planificado só desde a verticalidade, digamos, córrese o risco de canto falla a verticalidade, falla ese pulmón, de que pare, desapareza ou morra a experiencia. Estou tamén moi de acordo co que di Olaya de que son palabras chicle e son contedores valeiros en moitos casos que como non se coñece as técnicas e metodoloxías concretas, que son moi concretas, de como hai que traballar estas cousas, tamén desde os poderes públicos se abusa deses termos para mudar o significado absolutamente, para que valga para isto e para o contrario. Eso é do capital, eso teño claro. É dicir, o políticamente correcto é a morte da política. Eu simplemente porque estamos nun espazo que nos pode servir de exemplo, é dicir, esta casa existía e foi cedida polo Concello, creo, que ademais se fai cargo, corxídeme se me equivoco, porque eu isto todo sen estar aquí, obviamente, non? Por exemplo, financia a luz, os gastos de auga e os gastos correntes que ten o mantemento desta... Pero despois todo o que acontece aquí dentro é por decisión do colectivo de persoas que fai parte dele, en asamblea toma as decisións de maneira autónoma, non? Independentemente do propio Concello. Bueno, aquí temos un exemplo de que se pode impulsar ou promover ou ceder ferramentas para construir e edificar procesos que logo vayan sendo autónomos e que camiñan, non me cabe a menor dúbida, para non depender nun futuro de que os gastos desta casa os financie o Concello, que en algún momento se poida autoxerir ao 100% o propio matadoiro. Pero eu xa digo que nin demonizaría unha, nin creo que unha sea excluinte da outra. E que moitas veces eu dá-me a impresión que non sei se somos tan pouco conscientes un pouco da realidade social na que nos movemos, porque eu pensaba nos orzamentos participativos en San Sadurniño. No Concello de San Sadurniño hai orzamentos participativos máis alá das cidades, por exemplo, que eu teño unha teima en romper esa idea de que todo a vanguardista sae do urbano, porque hai moitísimos proxectos no rural que podería, se ollásemos para el, servirnos de exemplo hacia onde camiñar. En San Sadurniño, levan gobernando, esta será, cumprirás en esta legislatura o ano 12, 12 anos de goberno, me parece, levan 8 anos gobernando. Cando empezaron, que non había nada na Galiza que se desenvolvese así, estaba ideado desde Porto Alegre, se colleron un pouco o modelo de Porto Alegre no Brasil. Eu lembro unha entrevista co alcalde de San Sadurniño, con Secundino, e eu dicía, é que son consellos parroquiais, hai asembleas nas parroquias e a partir de aí vai subindo un pouquiño hasta unha última asamblea xa local ou municipal que é quen toma a decisión finalmente. Eu dicíalle, a participación non participaba nin o tato ao principio, se non fose porque estaban convencidos no Concello de San Sadurniño de que había que unha partida orzamentaria xestionala desa maneira, e agora hai incluso algunha asamblea nas parroquias. As parroquias de San Sadurniño son moi extensas, de até 100 persoas en algúns casos, en todo o proceso, non? Claro, ás veces necesitamos que de alguna maneira a administración nos empurre un pouco, porque sí que é certo que vivimos instaladas nun sistema que nos adormeceu xa case até o absurdo, non? Vale, entón rematamos.